coa que sen dúbida é a mellor noticia da fin de semana, a vitoria do Río Natura Monbús sobre o Barcelona. Unha malleira por 17 puntos, é a primeira vez que os de Xavi Pascual perden en Santiago, xusto na semana en que o técnico denunciara cousas raras na Liga CB. No, tan solo dije que pasaban cosas extrañas y si quiero decir más, digo más. ¿A qué se refiere Xavi Pascual? Quizáis a este ritual cos seus colaboradores antes de empezar o partido. Eu toco, tú tocas, él toca. Ou será que ten difícil explicar como un equipo cun presuposto de 28 millóns de euros perde na pista dos dous últimos clasificados? Oriol Junyent, 37 anos, deixou en evidencia os grandes do Barça. O capitán e guía espiritual deste obradoiro foi o xogador máis valorado do partido. Diguar, Rafa Luz, Pavel e Corbacho por fin apareceron. Corbacho volveu a ser Corbacho, con triplas que só ele é capaz de meter. Os adestradores eran o reflexo do que acontecía na pista. Estamos completamente fuera de partido porque no tenemos energía. Ni tenemos carácter, ni tenemos decisión, ni tenemos energía, ni tenemos trabajo, ni tenemos nada. Hi, sideline is there, sideline. Español is me, fellas, me cago en Dios bendito. ¿Me podéis escuchar un momento que me acabo de hablar? Muchas gracias. Ten razón Xavi Pascual, nesta temporada hai moitas cousas raras. Bueno, pois en sí non é moi normal que un equipo como Obradoiro llegane por 17 Barça, non? Penso que é a primeira vez na historia. Pois é unha cousa rara, sí, pero fainos moi ledos.